Ola, somos Laura e Uxía e hoxe queremos presentarvos un lugar moi especial preto de Cospeito. E non é a súa lagoa. Aquí, en lugar de garzas, patos ou zarapitos, habitan historias de meigas, batallas e intrigas. Din que se pechas os ollos e escoitas atentamente, poderás descubrir os ecos destas historias resoando entre os muros ao final deste camiño. Queres intentalo? Veña, pecha os ollos e presta atención. Habemos sabido que Fernán Dares de Saavedra ha sido y es rebelde contra nuestros mandamientos y nuestra justicia en el reino, y ha hecho otras cosas e inquietos contra la nuestra justicia y contra nuestro servicio, por lo cual la nuestra justicia, queriendo proceder contra él y contra los otros que con él están en rebelión, con muchas gentes de a caballo y de a pie, tienen cercado y asitiado en una fortaleza que se dice Vilajuán. Esta é a primeira parada no camiño que conduce á Torre de Caldaloba, tamén coñecida como de Vilaxoán. Se decides acompañarnos nunha viaxe no tempo, descubrirás os séculos de historia que se agochan nas paredes desta antiga fortaleza. Asegurámosche que a viaxe vai pagar a pena. O único que tes que facer é seguir o camiño ás nosas costas e buscar o seguinte código QR. E de vez en cando non esquezas mirar cara abaixo e pensar que estás seguindo as pegadas de Dona Constanza de Castro. Peña, non te quedes aí parado e sigamos o camiño. Cantará no maio, moi ben cantado, cantará no ben, pro ano que ven. E vístelo maio, e vístelo ben, pois aqueliña tamén bola ten. E vístelo maio, e vístelo ben, pois Esta é a Torre de Caldaloba, tamén coñecida como a Fortaleza de Vilaxoán. E se decides acompañarnos nesta viaxe do tempo, descubrirás os séculos de historia que se agochan nas paredes desta antiga fortaleza. Asegurámosche que a viaxe vai pagar a pena. O noso punto de partida está probablemente en algún momento do século XII ou XIII, cando alguén decidiu que unha enorme rocha situada nunha zona elevada sería o lugar idóneo para establecer unha enorme fortaleza defensiva. Elixiron este mesmo lugar e nese momento nace o Castelo de Vilaxoán, hoxe chamado Caldaloba. O que se conserva permite facernos unha idea de como era a torre hai case 10 séculos. Orixinalmente a construción tiña 4 plantas e un soto que se empregaba como almacén. 25 metros de altura, 10 metros de ancho e unhas paredes que, grazas aos seus 2,6 metros de espesor, foron capaces de soportar o desgaste do tempo ata os nosos días. E iso que a historia non lle puxo doado. A modo de cicatrices, nos seus muros podemos ver os impactos de proxectís lembrándonos batallas e asedios como o de Dona Constanza de Castro e o seu home Don Fernán Ares de Saavedra, por orde dos Reis Católicos. Pero, desa historia, falaremos un pouco máis adiante. Mentres tanto, falemos de como era o castelo de Vilaxoán no século XV. O que hoxe queda en pé é a Torre de Homenaxe, residencia dos señores do castelo. Moi preto dela atopamos as cabalerizas e un pozo, estando este conxunto rodeado por unha primeira muralla defensiva. Máis exterior e separado da muralla principal por un foso, un segundo muro defensivo ou empalizada dificultaría ainda máis o acceso ao castelo en caso dun ataque. A entrada facíase a través dunha barbacana e unha ponte levadiza. Grazas a esta disposición e a súa ubicación estratégica, Vilaxoán, aínda sendo unha fortaleza de pequeno tamaño, non foi lugar fácil de tomar. Iso seguro que nos podería dar fe don Diego López de Haro, gobernador de Galicia durante o asedio de Dona Constanza de Castro. Pero, para coñecer a historia de Caldaloba, nada mellor que falar con alguén que sabe moito deste lugar. Se vos parece, imos en busca de Suso Pena. A ver se logramos que nos conte todo o que sabe. Laura, pareceche ben se imos buscalo? Por suposto, seguro que non anda moi longe. Déanos las mallas, señor capitán, déanos las mallas que están nauchado pan. Déanos las mallas, señor capitán, déanos las mallas que están nauchado
Ola, Suso, polo que sabemos, a historia deste lugar pode inspirar unha serie ao estilo de Xogo de Tronos. Estamos no certo? Ola, Uxía, pois sí, estamos no certo. O Castelo de Cadaloba describe unha historia épica entre nobres, reis e cabaleiros. Bueno, cabe destacar tamén pois, que a día de hoxe pois, está considerado como un dos símbolos da resistencia da nobreza galega. A data da súa construción non está de todo clara, aunque as últimas investigacións pois, apuntan á posibilidade de que sexa do século XII ou do século XIII. Bueno, hai claras evidencias do século XIV, por exemplo, cabe destacar pois, unha carta de don Fernán Pérez de Andrade, que fixo a súa sobrinha, e que pon textualmente pois, o meu castelo de Vilaioján, unha carta que foi asinada no ano 1377. Na obra de Vázquez Seijas, que bueno, a día de hoxe é unha das obras máis completas, pois, bueno, contanos que pasou pois, por moitas familias nobres, como pode ser pois, os Enríquez, os Castro, os Andrada, e personaxes emblemáticos como tamén pois, o Duque de Arjona, pois, a Condesa de Lemos e Sarria, chegando pois, a mediados do século XV pois, ás mans do primeiro vizconde de Altamira. Este último, por causa de defender os reis católicos, o rei naquele momento, que era Enrique IV, destituíu-no de todos os seus servizos e puxo no seu lugar o seu fiel vasalo Mariscal Parro de Cela, que ao casar pois, con Isabel de Castro sumou pois, numerosas rendas, vasalos e fortalezas, entre elas pois, a fortaleza de Vilaxoán. Tras a morte do rei Enrique IV e a subida ao trono dos reis católicos e a execución do Mariscal Parro de Cela en Mondoñedo, pois este castelo foi unha peza clave posteriormente. Non? Aquí foi onde se refuxiou a súa filla, dona Constanza de Castro, mal o seu marido, don Fernán Ares de Saavedra, é onde se sublevaron, fixeron pois, fronte pois, ao poder centralizador non? Dos reis católicos. Non? Os reis católicos, coa axuda do primeiro gobernador de Galicia, pois, fixeron un asedio que, según varios historiadores, pois, durou cerca dun ano. A finais do século XV foi cando bueno, pois, o castelo foi finalmente pois, devolto ao vizconde de Altamira, conde de Saldaña, e xa no século XVIII xa foi vendido pois, en condición de permuta e retracto e acabou pois, en máis particulares. Un dos acontecementos destacados foi o asedio de Constanza de Castro. Poden explicar como comezou? Pois principalmente comezou pois, coa execución do seu pai, o Mariscal Parro de Cela, en decembro de 1483 na Praza Maior de Mondoñedo, o cal lle aconsellaron a súa filla, a dona Constanza, pois que se refuxiara aquí no castelo de Vilaxoán, o seu marido, non? E aquí foi onde, bueno, pois estuveron os reis católicos, fixeron pois un asedio xuntamente co gobernador de Galicia, que, bueno, pois durou pois cerca dun ano, non? Según versión de varios historiadores. E como rematou este asedio? Pois rematou pois coa morte de dona Constanza de Castro durante o asedio, debido supostamente pois, ao consumo de auga podre do alxibe que había no castelo, según historiadores da época, e por outro lado pois, a rendición tamén pois, do seu marido, xunto con algún dos seus soldados, o cal se lle perdoou a pena de morte que lle fora imposta. O sea que don Fernán de Ares conservou a vida, pero non puido conservar a propiedade da Aleci. Iso é, a venta dos bens de Fernán Ares bueno, produciuse en xuño de 1485, para sufragar os gastos do asedio, fixose, bueno, pois na actual Praza Maior de Lugo, que por aqueles tempos coñecíase como Praza das Cortiñas, un mes despois, en xullo, pois foron adxudicados os seus bens a don Álvaro González de Ribadeo. Así que podrías afirmar que Fernán de Ares tuvo que pagar os gastos de asedio, é dicir, como eran a paus, e despois pasaron a factura da madeira. Podría resumirse así. O que sí, Fernán Ares, tras o asedio, pois sirveu con lealtade aos reis católicos e incluso pois, participou na conquista de Málaga no ano 1487. Aquí cabe bueno, destacar pois, as palabras dun historiador de Vasco da Ponte que dixo textualmente: el rei le asegurou a vida porque le sirvió lo de Málaga, mas nunca quiso verle. Lección aprendida, pero volvendo ao presente, está claro que necesita unha restauración á fortaleza. Hai algún plan para restaurala? A día de hoxe, de forma recente, as administracións lograron boa parte dos terreos onde se asenta o castelo co objetivo principal da súa posta en valor. E cabe destacar que é un ben de interese cultural que foi declarado no ano 1994. Pois esperemos que se cumplan estes plans e moitas gracias, Suso. Moitas grazas a vos, grazas por compartir este documental e dar a coñecer esta anaco de historia. Moitas grazas. Agra
Despois desta charla con Suso, xa coñecemos moito mellor a historia de Caldaloba, pero agora tamén nos gostaría coñecer un pouco máis sobre o que representa a torre para a xente que naceu e medrou aos seus arredores. Que representa para eles? Sería lugar de romerías ou echaríanse as fantasmas na súa sombra? Polo que nos contan, tal vez Inés poida darnos resposta ás súas preguntas. Se vos parece, imos na súa procura. Boas tardes, Inés, polo que nos contaron, levas vindo aquí toda a vida. Boas tardes. Bueno, nací na parroquia do lado, pero con un aniño viñe pa aquí, entón levo aquí toda a vida, sí. Non sei se era habitual xogar nas proximidades da torre, un lugar máis ben a habitar. A ver, eu, como non vivo aquí xusto ao carón, pois xogar aquí non. Sabía que existía a torre, vía aí dentro da miña casa, todo moi bonito. Cando viña, pois no verán, cando viñan os primos de fora, pois sí, traelos por aquí, porque como se suelen levar os turistas aos sitios máis, pois aquí Pino, pois creo que a torre é o sitio máis visible, máis. Entón, sí, cos primos viña. Pero, bueno, quen vos pode contestar isto é Suso, porque Suso vaivos a falar, estaba aquí ao ladiño, así que vaivos a falar perfecto disto. Falando de festas ou romerías, algunha vez se celebra algo en Caldaloba? Bueno, pois eu de que recorde non se solía celebrar nada. Son a presidenta da Asociación de Veciños daqui de San Martiño de Pino, e hai uns anos pois intentamos darlle pois máis valor a isto, máis do que ten, xa é imposible, pero que as institucións pois miraran un pouco por isto. Entonces falamos con Martiño Maseda a ver que podíamos idear, e ideamos o certame Torre de Caldaloba, que nos axuda o Concello, que é o que nos pon pois os cartos, a economía para ese certame. Pasando uns anos, pois, pero é que ali hai que facer algo para que sexa máis visible, para que teñan isto ben acondicionado, así xa é, pois, non sei, un incentivo para que o teñan limpio. Pois, gracias a Martiño Maseda e a Suso Pena, pois, creamos Magosto Caldaloba. Entonces, sí, o primeiro ano fíxose aquí mismo, ao ladiño da torre, despois por inclemencias do tempo, pois claro, témolo que trasladar, pero bueno, faise unha andaina pola mañá, intentamos que a xente veña con roupa da época, camiñando ata aquí, dáselles uns diplomas, temos o diploma honorífico sempre pois, a unha persoa como puido ser pois, Xesús Raba de Paredes, Darío Xoán Cabana, Elena Villar, e despois temos creado tamén un certame de caligramas que o titulamos Constanza de Castro, é un certame de dibuixo infantil que o titulamos A túa Caldaloba. Despois, pois, música tradicional, bueno, a verdade é que a xente, pois, todos os veciños participan moitísimo, todos encantados de que se faga isto. Bueno, moitas gracias, Inés, pola tua colaboración e realmente esperemos que grazas a vosa actuación este lugar colla a importancia que realmente ten. Gracias a vos tamén por acordarvos dele e acordarnos de nós para darlle visibilidade. Indo polo mar abaixo sentin canta la sirena. Válgame Dios que ben canta unha cousa tan pequena. Inés acaba de darnos un novo fío do que tirar nesta procura de contos e lendas. O seu nome é Suso Braña. En San Martiño de Pino nada queda lonxe, e de seguro que Suso non vai ser a excepción. E, bueno, boas tardes, Suso, polo que nos dixo Inés, o que nos contaron, é eso que vive máis preto do castelo, así que supoño que terás algunha lembranza especial. Sí, boas tardes. Sí, desde a miña casa vese perfectamente a torre, está aquí a 200 ou 300 metros. E, bueno, cando eres pequeno, seguro que a falta de móviles e xoguetes electrónicos tiña un atractivo especial a torre. As proximidades eran máis para xogar ou máis para evitar? Non sei, sabía... No, era para xogar, sempre buscábamos aquí. O que pasa que daquela estaba de moda as películas de vaqueros e todo eso, entón nosotros xogábamos aos vaqueros por aquí. Non xogábamos a batallas medievales, nin máis que ver. Pero sí, para nosotros sí que tiña moitísima importancia a torre. O castelo che chamaba. Bueno, non sei se segue sendo así hoxe, que os nenos ven xogar aos alrededores, ou xa non é frecuente.
Non, hoxe hai pouquiños nenos aquí pola zona e veñen moito de visita. A miña casa, como que está máis cerca, é onde aparcan, ali diante da casa ou ao lado. Entonces, pois, controlas as visitas máis ou menos, porque ves que todos os fines de semana hai afluencia, pero xogar os nenos de aquí, non, xa non hai moitos. Sí, como broma. Bueno, seguro que tes algunha anécdota ou lembranza acerca de isto. Sí, éramos 3 ou 4 os que viñamos, eu viña ás veces solo, pero éramos 3 ou 4 os que incluso facíamos algunha cabaña por aquí, nesta zona, aquí na zona do Castro, temos feito algunha cabaña. Como viñan, daquela xa había visitantes, entonces nosotros, bueno, pues xogábamos un pouco a iso, non? Un día vimos que viñan uns rapaces, e dixamos, pois vamos por ali, e indañer, metemos un susto ou que seña. Pero cal foi a nosa sorpresa que cando estábamos escondidos por aquí, entonces dixamos, facemos algún ruido e metemos de susto. Pero cando vimos, eran 3 chavales un pouco máis maiores que nosotros con 3 escopetas de balines, entón dixamos, mellor vamos. E retiramos. Despois tamén me deu moitísima pena cando caeu esa parte que falta, que foi a raíz de que houbera un incendio e as edras que sujetaban un pouquiño a estrutura, porque eran bastante gruesas, arderon, entonces caeu esa parte, eso sí que me dera moita pena. Xa era moitísimo ruído, levantaras unha polvareda impresionante, e despois viñaran, bueno, xente da zona, tal, para facer alpendres ou o que fora, viñaran recoller a pedra. Eso sí que me afecta. Bueno, pues moitas gracias por a tua participación. Estou seguro de que este lugar para ti na infancia guarda uns recordos importantes. Sí, gracias a vos. Pois en súa cousiña tamén bola ten. Biche de lo maio, biche de lo ben. Pois en súa cousiña tamén bola ten. Cantará no maio, é moi ben cantado. Cantará no ben, pro ano que ven. Chega a noite a Caldaloba, e con ela, o momento en que as lendas se achegan á realidade. Pode que sexan certas ou pode que non, pero hoxe a lúa chea e a silueta da torre enchen a nosa imaginación con meigas, serpes aladas e lobas brancas. Tal vez sexa por mor do frío da noite, ou tal vez sexa culpa das lendas, que parecen cobrar vida nas sombras. Pero en calquera caso, decidimos que quizáis non sería mala idea buscar refuxo a carón do lume. Queredes acompañarnos? Ola, pero que facedes aí? Que fai moito frío, ora ao lado aí da Torre de Caldaloba. Pasade para dentro, acompañádeme hasta dentro. Vou-vos contar por que a estas horas non deberíades andar ao lado da Torre de Caldaloba. Vou-vos contar a lenda de Caldaloba. No castelo vivía unha fermosa doncela, filla de señor, que estaba enamorada pois do ferreiro do pobo, que tamén era pois gaiteiro e que acostumaba pois a amenizar os grandes banquetes que había no castelo. Tras os festíns soían pois quedar baixo unha gran árbore que chamaban pola zona o Pino Grande. Eles querían casarse, o que pasa que, bueno, sabían que o seu pai, o pai da doncela, pois rexeitaría tal feito. O pai da doncela, pois, ante o tremor deste casamento, fixo chamar, pois, os nobres das comarcas veciñas para tentar a man da súa filla. Un día, un deses nobres que fora rexeitado pola doncela atopou os namorados baixo o Pino Grande e, ante o asombro, maldiciu a doncela dicíndolle: malnacida, malnacida, oxalá tornes nunha lobra branca. E como se dun feitizo se tratara, pois a doncela convertiuse de súpeto nunha lobra branca. O nobre, mal o seu namorado, asustados, fuxiron para os seus lugares. E o pai da doncela, tras percatarse da ausencia da súa filla, levou a cabo búsquedas por toda a comarca para atopala, pero todas sen éxito. Na actualidade, testemunhas e veciños aquí tamén de Pino, aínda adoitan a ver pois, unha lobra branca nas inmediacións
das ruínas do castelo. E segundo a lenda, se se ve moi cerca, habrá que repetirlle a seguinte sentenza 3 veces: vai con Deus, vai con Deus, vai con Deus, e ela irá. Así que, bueno, xa sabedes o que tedes que facer en caso de que vexades unha lobra branca nas cercanías ou cando veñades a visitar a Torre de Caldaloba. Pois a súa cousiña tamén bola ten. Biche de lo maio, biche de lo ben. Pois a súa cousiña tamén bola ten. Cantará no maio, moi ben cantado. Cantará no ben, pro ano que ven. Como acabades de ver, a riqueza cultural desta fortaleza é inmensa e, de certo xeito, descoñecida. Por iso nos atopamos hoxe aquí, para non esquecer as bellas lendas e para darlle vida unha vez máis a este maravilloso lugar. Ata a próxima. E vístelo maio, e vístelo ben. Pois aqueliña tamén bola ten. Cantará